Ola a todos, collemos o gusto aos Ancares e aquí seguimos. Hoxe estamos na cantina Mustallar porque aquí estamos preparando un programa que imos dedicar á cántica, porque a xente de Cervantes canta moito e canta ben, din que teñen un virtuosismo espectacular e cantan de todo, cantan muliñadas, jotas, arrieiros e tonadas asturianas. Como podes supoñer, con este nome proceden de Asturias, pero claro, nos Ancares confluen tres comunidades: Galicia, Asturias e Castela e León. E a tradición non entende de límites. Esas tonadas eran historias cantadas que foron pasando duns a outros e que se intercambiaban en lugares como as minas, por exemplo. Aquí estamos outra vez, no concello de Cervantes, nos Ancares, a cabalo entre Asturias, León e Galicia. Montañas cheas de tradicións que non atenden a divisións administrativas. Unha desas tradicións é o xeito de cantar, porque a protagonista deste programa é a cántiga. E dicimos cántiga e non cantiga porque así lle chaman por aquí. Suso Carrero de Degrada, que actualmente se dedica a coidar das súas 14 vacas, é un exemplo do virtuosismo co que se canta nesta zona. Tengo de cortar un roble. Tengo de toda esta zona de Galicia, sobre todo a provincia de Lugo, que está cercana a Asturias, está moi influenciado por ese cantar asturiano, porque sempre gustou aquí moito, está aí ao lado, e sempre houve unha conexión importante entre estas xentes e as xentes de tanto de Asturias como de León, sobre todo a través das minas. Isto un pouco fixo que esa cántiga se difundira por toda esta zona e esta xente se prendara dese virtuosismo que necesita unha cántiga asturiana como a tonada para realizarse. E que non a canta calquera, eh? Non, evidentemente. E despois, o gracioso e o interesante é que esa tonada asturiana, por ese virtuosismo vocal que precisa, dota o resto das cántigas tamén dese virtuosismo. Por eso atopamos que quizá os cantadores desta zona de Galicia pois teñen, si cuadra, que me perdone o resto, pero si cuadra, un virtuosismo un pouco maior, por eso, porque están afeitos, están curtidos na tonada asturiana que exhibe esas cualidades do cantador. O mellor vou dicir unha burrada, pero a min a tonada asturiana parecíase un pouco a copla. Parecíase un pouco... Hay unha afinidad. O que cantaba Molina, por exemplo. Hai unha afinidad. Digamos que hai un contexto musical que é o contexto hispánico do que non nos podemos sair, porque estamos inmersos nesa especie de mosaico de culturas que é España, en realidad. Entón, a tonadilla española, que se chama normalmente, ou a cántiga dos folclóricos, en realidad, nútrese de todos eses folclores españóis que hai espallados por toda Galicia, ou sea, por toda España, e, bueno, adoptan deles pues, un pouco ese virtuosismo e ese tipo de melismas característicos de Antonio Molina, por poñer un exemplo. Melismas, que son melismas? Estamos aquí aprendendo que son melismas. Que sería un melisma? Pois un melisma é cando
se está facendo unha cántiga e cunha sílaba facemos varias notas. Por exemplo, teño, eso sería un melisma que cae na sílaba ño, varias notas para unha sola sílaba. Eses melismas pues, son típicos da cántiga en toda España, en realidad. Uh-huh. E por eso, quizá, ese virtuosismo dos cantadores asturianos, exhibindo desa maneira os melismas, recorda a esa especie de retos que eran as cántigas de Antonio Molina e tal. ¿Sí? Venga, pasa pita para adelante. De Grada destaca pola cántiga, pero tamén se cultivan outras aldeas dos Ancares, como en Vilar de Donís. Xosé Rodríguez, desde pequeno, asombraba os veciños do outro lado do val, que o escoitaban a varios quilómetros de distancia, cantando cun poderoso chorro de voz que resonaba como un trono. E atención, amigos, porque Xosé prestouse a medir a súa voz ca gaita de Juanjo Fernández. Mira que más os estén. Y hay una línea trazada, y hay una línea trazada, San Martín de sombra dunha carqueixa. Eu pedinlle e ela deu-mo, daquela non teño queixa. Eu pedinlle e ela deu-mo, daquela non teño queixa. Eu pedinlle a unha nena, ela dixome chorando, esta semana non podo, quechando de Ringo Rango. Esta semana non podo, quechando de Ringo Rango. Si quieres que yo te quiera, rodéate de romero, para quitarte las manchas de quien te quiso primero. Para quitarte las manchas de quien te quiso primero. Estábaseme poñendo a pel de galiña de oírte cantar. Gustouche moito. Pero moito. Alégrome deso, E ti dicirme que non sabías cantar, que tipo? Home, é que non sei, canto máis ou menos pro meu gasto, pero como dicir profesionalidade non hai. Como que pro meu gasto? Pro meu gasto e os dos meus amigos na sociedade, nas reunións. Ti cando cantas? Contame, cando cantas? Bueno, sobre todo canto cando tomo un chupito. E vou por aí de carnaval. Bueno, estamos tomando un, Ou estou nunha boda. Ou estou nun bautizo, hai moitas reunións de moitas clases. Ou estou no carnaval. Pero a partir de aí no campo non podo cantar. Se teño que traballar non podo cantar. Ai que mentira, antes cantabas no campo nas, sí, depende que nas labradas, nas fiadas. E cando estabas de capataz no monte cantabas, que o sei eu. Sí, aí algúas veces sí. Ai, non. No coche. Que cantabas?
Bueno, aí cantaba o que me salía. A veces cantaba de todo. A veces cantaba asturianas, outras veces cantaba gallegadas. E igual me salían mellor as asturianas que agora. Por que? Porque estaba máis o aire libre, o meu aire, naide me escuitaba se salía ben ou mal. Porque non tiñas unha cámara aí que estaba claro, mirando para ti. Justamente, era iso. Pero iso pasa, é normal. Sí, no. Pois ainda así, cantaches bárbaro, imagínate. Pues, bueno, a veces podo seguir cantando moitos anos así. Xa me gustaría verte un día no coche cantando a ti solo e poder escoitar. No, pois pues, a veces no coche sí que me salía mellor que ahora aquí. Créete. Claro, como iba eu tan tranquilo, se me salía mal ou ben, daba mi igual. Como aprendeu a cantar a ti, Suso? Non me escapes, ó, que me estás indo para lá, ven para aquí. Pero aprender a cantar, non, será hereditario o de cantar. A miña mãe cantaba ben, o meu pai cantaba desastrosamente. Entón, heredei, no, o pouco que canto, eu penso que o heredei. Enseñarme a cantar, que me iba a enseñar nadie, se, por exemplo, cando eu era chaval? Pois non había cintas, non é como, e, por exemplo, que hai casés, entón xa... aprendes de aí, pero daquela era nada máis escuitando nalgúa festa que había, pois escuitando aqueles que mellor o facían. E as asturianadas, onde as aprendiches? Pois aprendí nas de tíos meus e veciños que de grada levaba a fama de haber xente que cantaba ben. Sería porque cantaban, non sei, pero si sí, había algúns que o facían ben. E tides sobrinhos que cantan? Entonces eu empecéin de aí. Pois sí, fui copiando o que pude e hasta ahora. Pero a mí pareceme dificilísimo eso que facedes coa voz. Hombre, eu que sei, difícil non é, se che sale, é que se tens voz, pois sale, che, senón, como che estou dicindo a miña mãe, salía e ven as cancións, meu pai, nada. En Degrada persiste o gusto por cantar e a xuventude renova a tradición. Un grupo de veciños, entre os que están dous sobrinhos de Suso, xuntanse habitualmente na taberna Campa da Braña para cantar. Hoxe vannos interpretar Martes de Carnaval. Moi atentos á historia, especialmente os cabaleiros, para que non se líen máis da conta. Solo tienes un defecto, ¿quién?
afortunado. Adiós, mozo, que me voy, que la familia me espera. Si quieres saber quién soy, soy tu novia, la morena. Si quieres saber quién soy, soy tu novia, la morena. Bailen ustedes, señores, hasta que se rompa el suelo. Bailen ustedes, señores, hasta que se rompa el suelo. Si se rompen los zapatos, cerca está el zapatero. Si se rompen los zapatos, cerca está el zapatero. Ay, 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 cerca está el zapatero. Ese es que andan, no baile, que levanten más los brazos. Ese es que andan, no baile, que levanten más los brazos. Parece que pisan huevos debajo de los zapatos. Parece que pisan huevos debajo de los zapatos. Ay, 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 debajo de los zapatos. Baila bien el bailador y también la bailadora. Baila bien el bailador y también la bailadora. Si la vista no me engaña, baila el novio con la novia. Si la vista no me engaña, baila el novio con la novia. Ay, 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 baila el novio con la novia. Mira, dentro do que son as cánticas, habrá dous grandes tipos, ¿no? Que son as bailables e as narrativas. Isto ensinou moi, teño que dicilo. Explícanos un pouco en que consisten estes dous grandes grupos. Sí, en efecto, as cánticas normalmente se agrupanse en xéneros. Entón, unha boa maneira de agrupar os xéneros pois é polos usos que teñen esas cánticas. Entón, por exemplo, aí pois agrupamos nas cánticas bailables, agrupamos rapidamente pois todas as cánticas que se fan coa motivación de bailar. E aí temos pois a muliñeira que dicen por aquí, o que se chama por outros sitios muiñeira, pois a jota, o vals, paso doble, en fin, todo o que se baila. E despois as cánticas narrativas fan alusión a outro tipo de motivación, motivación simplemente do placer de reproducir unha melodía, polo placer da melodía ou da letra mismamente, ¿no? Narrativa quizá alude máis ben a unha historia que se narra, ¿no? E dentro dese grupo de cánticas narrativas, que é moi extenso, porque despois hai moitísimos xéneros aparte, pois temos, por exemplo, xéneros tan importantes como o romance. O romance é unha cántica narrativa, claro. Exactamente, que nos conta unha historia normalmente. Exacto. De que tipo? O romance se chama romance porque conta unha historia novelada. É dicir, ten un principio, un desenrolo e un final. Un culebro. Eso é un romance. Un culebro. E por eso, pois, hai un xénero moi antigo español, non é solamente galego, ten lugar en toda España, sí. E é tremendamente rico, e a súa vez os romances pois se dividen en nos argumentos que toma cada romance pola letra, pois os históricos, religiosos, de nenos, etcétera, etcétera. El rei tenía unha hija, Florentina se llamaba, que se casaba muy pronto si su padre le dejara. Esta tenía un novio que Jacinto se llamaba, y se casaban los dos si sus padres la dejaran. Pero estos malos padres en un cuarto la encerraban, dándole muchos consejos por si así le olvidaba. No le daban de comer nada más que pan y agua, y otros muchos martirios por ver si así le olvidaba. Pasaron así unos días, pasaron 7 semanas, Florentina se halla enferma, descolorida y delgada. Y un día subió su padre a verla por la mañana y le dijo: hija mía, ¿cómo eres tan desgraciada? Ya ves que te estás muriendo y no dejas tus tontadas. Maldito sea ese hombre
que te tiene trastornada. Si quieres salir de aquí, muy pronto serás casada con el hijo del marqués, el más rico de Granada. La riqueza es, padre mío, para mí no vale nada. Tráigame un sacerdote, quiero confesar mi alma. Yo ya estoy fuera del mundo, mi vida pronto se acaba y muero sin poder ver al hombre que yo tanto amaba. Al otro día siguiente, ha muerto se oyó tocar, que murió, dice la gente, sin saber qué contestar. Murió la hija del conde, la que se iba a casar con Jacinto el carpintero, el hijo del mayoral. Todos los condes venían a su cadáver velar, pero no vinieron antes a darle la libertad. Cuando se enteró Jacinto que Florentina murió, se cayera desmayado de un ataque que le dio. Vino el día del entierro, Jacinto la fue a esperar a la puerta del cortijo, donde se puso a llorar. Toda la gente pregunta, viendo a aquel hombre llorar, ¿por quién llora ese buen hombre que desconsolado está? Es el novio de la joven que la llevan a enterrar, que si no fuera su padre, casados podían estar. Ya murió la condesita, ya la llevan a enterrar en hombros de cuatro doncellas en ataúd de cristal. Oh padres que tengáis hijos, esto sirva de ejemplo, que el matrimonio y la muerte es un misterio del cielo. Se acabó. No dirás que no son antiguas, viejas, viejas y todo. Viejas y todo. Además que ten a música moi perdida. Non ves que non ten música das da hora. Nos xéneros bailables era moi común, como ocurre en toda Galicia, que as coplas aludiran pois as propias xentes do lugar. Tanto que hai algunhas que son ofensivas. Sí, normalmente a morte dunha besta en determinadas circunstancias era tomada dende un punto de vista jocoso por unha determinada persoa que tiña habilidade para compoñer unha cántiga e explicaba deso de maneira burlesca a morte desa besta, que podía ser unha mula, podía ser un burro, un cabalo mesmo, e despois pois expresaba como morreu e como a repartían entre determinados veciños. Entón dicían, pois non sei, pois a cabeza para fulano para que toque ben a guitarra, cousas así que igual para os demais non tiña moita importancia. Esas eran cántigas de risco, non me digas. Sí. Porque igual podía chegar a haber problemas. Pero é un xénero moi importante, creo que hai que darlle moito valor. Algún día teremos ocasión quizá de difundir este tipo de xoias da cultura musical desta zona. Porque falan dos propios veciños dos lugares, das propias casas, dos propios pueblos, e moitas veces, si o que compoñía a cántiga era hábil, normalmente daba co punto débil un pouco, característica graciosa de cada familia, quizá por esa razón resultaban tan ofensivas para os propios protagonistas. Dixemos varias veces, desde que estamos aquí nos Ancares, moi liñeira. Eso ten o seu sentido. Por qué? Por que di muiñeira? Bueno, porque o xénero ven de muiño. A muiñeira, se chama así, é porque ven de muiño. A razón pola que ven é un pouco difícil de explicar, porque é moi, moi antiga, sí. E ten moitos séculos de existencia, ¿no? Pero está relacionada co muiño. Entón, en cada sitio articulan o xénero en función de como se di o muiño.
Por exemplo, aquí o iño non existe. Aquí é todo in. Aquí non é camiño, aquí non é pepiño, aquí non é arboliño. Aquí é todo en in. Camín, pepín, arbolín e muiño é muín. Muín. Dende ese punto de vista, non solamente non se dice muiñera por esa razón, sino que hai unha influencia moi grande desta outra parte de León. De Asturias, sí, de León. Sobre todo de León, onde o xénero da muliñeira ven, pues eso, de mulín o molín. Entonces, muliñeira dice así, por eso, polo a contaminación desta outra zona, si se pode decir así contaminación, ¿eh? Sí. Que é unha forma de expresar esa influencia, ¿no? De mulín o molín, que é como se dice na outra parte da raya que divide Lugo e León. Cantando, que se me escapou outra vez, ves aquí, cantando como cantas e con esa pose de galán que metes. Oye, que me estás tomando pelo. Eu te estou tomando pelo. Me vou estar tomando pelo. Non, que eres un tipo moi guapo e así. No, bueno, ¿eh? Se me falas así xa non. Oh, no. Eu pensei no que son. Como que non eres? Ou non eres? Sí, bueno. A ver, vasme dicir que ti na tua época non ligabas? Vexome ben. Sí ou non? O que podía, se casame a boca. Mira, e as mozas que cantabas, ti? Cantarías de algo, seguro? As mozas... Dices que estás casado? Sí. Como se chama a tua mulher? Asunción. Asunción, isto é unha broma, eh? Pois, vou beber algo, se sí, pode... Sí, sí, Asunción, isto era unha broma, eh? Asunción cantaxe, ti? Sí, home. E cantaste? E canto o que podo. E que lle cantas? Aquí... Bueno, que canto o que sale, non? A que te refieres? Que lle canta cancións? Ou... A que me vou a referir? Eu pregunto. Ah, no, eu digo, che. Cantas? Claro, canto a veces quando estamos en festas, doutra cousa. Digo, se enamorabas as mozas cantando? Home, as mozas cantando, ben sabes tú que non se enamoran. Había que ter outras cualidades. A mí as mozas gustar, gustaban-me. Pero enamoralas como prenamoralas cantando sería moi gorda de Dios, ben o veis. Xa vexo, pero podíasme cantar así unha copliña así a pelo daquelas que cantabas cando ibas mocear. E acabamos, porque sale unha tira larga que che estou dicindo que xa teño os meus anos e que xa levo un rato grande de función. Sí. E entonces canto, entonces canto chunga e terminamos, cierto? Ese é o trato? Olvidache, m'olvideinte, nada che quede indebendo, deche ma carta de pago de incho recibo correndo, deche ma carta de pago de incho recibo correndo. Adiós, adiós, no te digo, es una palabra triste. Entre Dios que bien se quiere mucho, sienten despedirse. Un pasebico.
De adiós hasta nada. Hasta luego. Gracias, Susa. Bueno, vale. Muy bien.